a todos. Iniciamos esta sesión extraordinaria, urxente, plenaria, convocada por a Xunta de Portavoces por unanimidade. Empezamos co primeiro punto do día, que é a ratificación de urxencia da sesión. Sí, buenos días. Bueno, a urxencia ven dada polo desenlace dos últimos acontecementos respecto do peche do Monte Caxado, un anuncio que fixo a Xunta a través dos medios de comunicación, realmente, porque en ningún caso houve comunicación oficial ao respecto, non? Entón, foi un cúmulo de prisas ante a noticia así sobrevida e, como comentamos, fixemos unha xunta de portavoces extraordinaria, urxente tamén, para debatir sobre este tema e decidimos convocar este pleno extraordinario urxente para mostrar o noso rechazo, o rexeitamento total e absoluto a esta decisión unilateral por parte da Xunta do peche do Colexio Monte Caxado. Procedemos a votación do primeiro punto. Votos a favor. Unanimidade. Segundo punto. Rexeitamento da decisión unilateral da Xunta de Galicia do peche do CPI Monte Caxado. Bueno, como ben decía anteriormente Monse, pois onte comunicábase ás direccións dos centros Monte Caxado e a Madalena a decisión da Consellería de Educación de pechar o Colexio Monte Caxado, a súa extinción como centro, a integración de infantil e primaria no Colexio da Madalena e o traslado da matrícula da ESO ao Instituto Moncho Valcárcel. Onte tivemos coñecemento das razóns por parte da Xunta de Galicia na toma de dita decisión, tivemos coñecemento na nota de prensa que remite a Consellería e tamén a través dunha conversa telefónica co Conselleiro de Educación. As razóns ás que aluden son primeiramente, sobre todo, de racionalización. Din que, tirando un muro, únense dous colexios e que o Instituto Moncho Valcárcel está moi preto do Monte Caxado. De índole pedagóxico e psicolóxico, pois os rapaces, según eles, nunha mesma etapa educativa, deben estar xuntos e deben de convivir e interactuar con mozos da mesma idade. Ante esta situación, solicitamos unha reunión co Conselleiro de Educación citándonos para esta tarde ás 5 horas. O Concello convocou onte de urxencia a Xunta de Portavoces, donde, por unanimidade de todos os grupos, se acordou convocar este pleno extraordinario urxente con un único punto do día, que é mostrar o rechazo da Vila das Pontes a esta decisión de pechar o Monte Caxado. Pensamos que a Consellería acaba de cometer un erro grave que pagaremos nós, as nosas familias, os nosos fillos e fillas, se non dá marcha atrás na súa decisión. O impacto nas Pontes é enorme en toda a comunidade educativa, pois pretende extinguirse un centro que funcionaba francamente ben, que é referencia na nosa vila, que conta con preto de 260 alumnas e alumnos, non con 40 nin con 50. Decide pechar 4 centros educativos nesta tanda en Galicia, en Porriño, en Ribadavia, en Serra de Outes e aquí nas Pontes. Leva pechado desde o ano 2011, según os nosos datos, 19 colexios no ano 2011, 10 escolas infantís e 9 CEIPs. No 2013, 22 escolas, 15 na provincia da Coruña. No 2016, pecha 13 escolas unitarias, 4 CEIPs e agora mesmo 4 centros educativos. Case 60 colexios e centros educativos en 5 anos. Isto non se pode chamar racionalización. Haberá algúns casos en que seña así, con algunha escola unitaria que contaba con 4 alumnos, pero non é o caso do Colexio Monte Caxado, con case que 260 alumnas e alumnos. Un colexio con aumento de matrícula, dinámico, con implantacións de proxectos educativos innovadores, como Avalar, co recoñecemento en forma de premios da propia Consellería hai uns días. Fanse, ademais, coa gravedade de alegar razóns pedagóxicas, pois os nenos de primaria e secundaria non deben de mezclarse. É así no Monte Caxado, porque xa non se mezclan os pabellóns de primaria e secundaria infantil, son pabellóns distintos, individuais, e nem sequera no propio recreo se xuntan porque saen de forma organizada a horas distintas. Como alcalde, como pai tamén, e dentro do sentido común, non me preocuparía ter que camiñar 600 metros máis ata o Instituto Moncho Valcárcel. Preocúpame precisamente as convivencias entre nenos de 12 anos e nenos de 18.
sobre todo nos actuais tempos sociais. Pediremos, como propoñía ademais o portavoz do BNG, os informes desos pedagogos e psicólogos da Consellería que avalan esta decisión se os houbera, que temos as nosas dúbidas. Co agravante, ademais, de que no Centro Montecaxado pois, se concentran unha boa parte dos nenos con necesidades de educación especial, concretamente 56 alumnas e alumnos, que non é pouca cousa. As Pontes é unha vila razoable, disposta a aceptar cambios, disposta a debater con argumentos, a facer esforzos, incluso a compartir gastos se fixera falla, pero non aceptar sin razóns no ámbito que máis nos doe, como é o educativo. Por iso exiximos profundizar esta medida, paralizala, sentarnos a falar, deseñar un mapa de necesidades educativas e evidentemente, respetar pois, o desexo de liberdade na elección de centro que garantiza a Constitución, que garantiza a legislación e que garantizan, en moitos casos, os propios tribunais. É curioso que, ademais, hai pouco tempo aprobouse por parte da Xunta de Galicia unha subvención ao Concello das Pontes de 263.000 euros, dos cales a inmensa maioría van destinados á renovación de infraestructuras no Colexio Fraga e no Colexio Montecaxado. Para facer esas obras necesitamos pedir autorización á Consellería de Educación, recibímola hai uns días, autorizando a realización desas obras, que son obras moi costosas. Houbo hai moi pouco tempo a celebración dun Consello Escolar Municipal onde se debatía precisamente o deseño do mapa educativo das Pontes con representantes da Consellería de Educación onde nunca en ningún momento se plantexou esta medida baixo ningún concepto. E leva habido a convocatoria de 3 consellos escolares municipais en moi escaso plazo de tempo. En ningún deles a representante da Consellería aludeu a esta posibilidade. Por lo tanto, confiamos en que esta tarde a Consellería se plantexe cambiar a decisión, darnos tempo para facer tamén algunha proposta e, en calquer caso, para que se respete, como digo, a vontade dos pais e nais do Concello das Pontes que decidiron con total estabilidade, con total previsibilidade, que é o que busca un pai cando decide incorporar un neno ou unha nena a un centro educativo. Iso se acaba de truncar con esta decisión, que esperamos, como digo, pola nosa parte, que seña variada esta mesma tarde. Buenos días. Bueno, la verdad yo hoy, aunque la verdad es que no me debería tocar demasiado, pero voy a empezar pidiendo disculpas por la parte que me toca y porque a veces me toca representar unas siglas que, como es el caso de hoy, pues la verdad es que no me siento especialmente orgulloso. Disculpas a esas madres, a esos padres, disculpas a esos niños. La verdad es que ayer yo me enteré a la 1 de la tarde, fue cuando ya cogí el coche y empecé una serie de rondas de reuniones que me llevó hasta las 10 de la noche. Por la noche, evidentemente, fue cuando a través de las redes sociales pude calar la preocupación, el disgusto y el malestar de la población, cosa que ya era imaginable. No tuve tiempo para responder a todo el mundo, pero sí quiero dejar claro, por un lado, que independientemente de si existen o no esos informes de pedagogos y psicólogos, que si existen, supongo y creo que habrá profesionales que los puedan rebatir de múltiples formas. Lo que sí soy consciente es, primero, de que todos los informes de inspección educativa son contrarios a esta decisión. Los informes del jefe territorial de educación son contrarios a esta decisión. La opinión manifestada ayer por el delegado territorial de la Xunta de Galicia es contraria a esta decisión y el responsable de Educación Provincial del Partido Popular es contrario a esta decisión. Con lo cual, evidentemente, me queda hablar con el consejero, que es el que se cierra en banda y es al que atribuyo la responsabilidad única y absoluta de esta decisión errónea. Errónea porque en caso de necesidad de esa reorganización educativa en As Pontes, no es esta la decisión a tomar, porque
si vamos a analizarla con cuidado, si vamos a consenso, si vamos a hablar con los padres, con la comunidad educativa, esta es la última a tomar, no tiene ningún tipo de sentido, técnicamente no está avalada por nadie fuera de esos pedagogos o psicólogos, y después, lo peor es que sea una decisión que el miércoles por la noche era no cerrar ese centro, y el jueves a media mañana se comunica el cierre. Entonces, es una decisión que evidentemente deja mal a todo el Partido Popular, es una decisión que no se toma con fundamentos racionales, que son los que yo suelo defender, es una decisión que se toma el día antes de que esa comunidad educativa se vaya de vacaciones, con lo cual está afectando de forma grave y profunda a la planificación que han hecho los padres para el curso siguiente, a nivel educativo, a nivel de extraescolares, a nivel de conciliación. La Consellería, hoy por hoy, no sabe ni siquiera cómo va a reaccionar y cómo va a planificar horarios, comedor, transporte, con lo cual me parece todavía mucho más grave. Una decisión que se toma a última hora, intentando a lo mejor o previendo la respuesta popular, pero que para mí no deja de ser una forma de hacer política que yo ni creo en ella ni defiendo. Me parece un acto de traición y sobre todo me parece un acto de cobardía absoluta. Y solo el cobarde es el que se esconde detrás del único mandamiento de recurrir solo a la norma básica o a las leyes, ¿vale? Con lo cual, mi apoyo personal, y creo que además de los populares de As Pontes, a nuestro alcalde, para que en la reunión de esta tarde, en caso de que no exista la rectificación inmediata, incluso tiene nuestro apoyo para exigir la dimisión de ese consellero. A nivel personal, decía Groucho Marx, y se puede aplicar a los políticos de carrera, como puede ser el caso, que estos son mis principios, y si no le valen, tengo otros. Bueno, yo soy de las personas que piensa que yo tengo mis principios y los defiendo a muerte. Si no valen donde estoy, tendré que cambiar de lugar en el que estar. Bueno, pois moitas gracias, Manolo, polo posicionamento que non esperaba outro, sinceramente. Posicionamento valiente, como debe ser, porque ao final o que temos claro é que nosotros aquí estamos de paso e somos veciños e veciñas directamente afectados. Por tanto, moitas gracias. Así, ademais, yo transmitiremos pola tarde ao conselleiro. María. Bos días. Desde Xuntos por As Pontes tamén queremos manifestar o noso apoio a toda a comunidade educativa, alumnos, pais, nais, profesorado do CEIP Montecaxado, o noso apoio á corporación, en especial ao alcalde, para a reunión da tarde, e agradecemento tamén o posicionamento de Escourido polo seu posicionamento persoal, a pesar de verse comprometido nas súas obrigacións co seu partido. Queremos ler unha nota de Xuntos por As Pontes dando a nosa posición. A Consellería de Educación volta a dar un golpe ao ensino pontés. Desta volta decide pechar unilateralmente o CPI Montecaxado, que conta con 262 alumnos e alumnas. A decisión deste peche e do traslado do alumnado ao IES Moncho Valcarce e ao CEIP da Madalena foi comunicada ás direccións dos centros a un día de rematar o curso e sen previa consulta, nin o profesorado, nin as familias. Este é o respeto que o Goberno galego lle ten á cidadanía pontesa, e non só a pontesa, senón tamén a de Outes, a de Ribadavia, a do Porriño, que recordamos que ali tamén se están cerrando centros. E quen é o responsable de toda esta desfeita? Pois o responsable ten nomes e apelidos, e chámase Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, e Román Rodríguez González, conselleiro de Educación. A Xunta incumpre a súa propia normativa, porque o decreto 229/2011 de atención á diversidade, decreto aprobado
por Núñez Feijóo o 7 de decembro de 2011, que se aplica a este colegio, en especial porque hai nenos con necesidades especiales, di expresamente no artigo 42: as nais, os pais, deberán, o sea, é preceptivo, é obrigatorio, deberán participar e colaborar nas decisións que afecten a escolarización e os procesos educativos do alumnado. Polo tanto, vese que Alberto Núñez Feijóo non tivo en conta nin siquiera as normas que aproba el no seu equipo de goberno. Os argumentos da Xunta de Galicia non se sosteñen máis que para encher un papel de comunicado á prensa no que se esgrimen supostas melloras pedagóxicas e de atención á diversidade, pero con esa coletilla final maravillosa de optimización dos recursos, que non significa outra cousa máis que recortes. Se non hai un motivo económico detrás, entón, por que non se pregunta á comunidade educativa? Por que hai que facelo con nocturnidade e alevosía, como decían os propios pais na reunión de onte? Nocturnidade non, que foi a 1:30 da tarde, pero alevosía, premeditación, ensañamento, son circunstancias agravantes do delito de asesinato. Asesinato, morte espontánea e a propósito, intencionada de un colexio da nosa localidade. Que teñen que agochar? Que criterio pedagóxico hai detrás de obrigar a nenas e a nenos de 4 e 5 anos a mudar de centro despois de que se teñen adaptado a este? Que criterio hai detrás da masificación das aulas? Cal vai ser o horario do Colexio da Madalena? O que xa tiña ou van coller o do Montecaxado? Quen asumirá a dirección dese centro? En que condicións? Que vai pasar co comedor? Amplíanse as plazas, desaparece, hai que facer un novo reparto. Que pasa co profesorado e as súas prazas? Acaba de decir Escourido que non teñen nin idea, non o teñen previsto. A Consellería exixe aos centros que se coordinen, que teñan un proxecto educativo, que valoren necesidades e apliquen medidas de modo organizado. Pero cando chega o momento de que sexa a Xunta quen ten que actuar, o único que se ve claramente é a incompetencia e a improvisación. Non hai ningún plan, nin queren telo, porque consideran que se pode xogar coa cidadanía como lles peta. É a segunda vez neste curso que asistimos a unha agresión deste tipo no noso municipio, e xa non podemos seguir pasivas. Como representantes públicos temos o deber de actuar con firmeza facendo todo o que este ao noso alcance en todos os foros que teñamos posibilidade de acudir. É unha cuestión de responsabilidade social e de respeto polas pontesas e polos ponteses. E aí sempre van a topar a nosa colaboración. Queremos vivir nas pontes e queremos facelo con dignidade. Queremos que non roben o futuro dos nosos nenos e das nosas nenas. Queremos que as nosas crianzas, o seu futuro non pode depender das políticas exterminatorias do público de Feijóo. Se nos unimos e se loitamos xuntas, eu creo que podemos conseguir. Moitas gracias. Gracias. Bueno, dende o BNG tamén amosar todo o noso apoio a toda a comunidade educativa, poñernos tamén a disposición de que non considere convinte e quen entenda que o BNG pode aportar algo en isto tamén, e, si, en todo caso, solicitar que o tratamento que se dá a esta situación seña un tratamento global, máis social, máis colectivo, porque nos entendemos que vai bastante máis aló do que un peche dun centro, dun importante centro tamén, non? Vai moito máis aló porque o que está a facer é, de novo, implantar unha nova rede de centros no noso concello, pero implantala dunha forma unilateral, improvisada e sin ter en conta para nada a toda a comunidade educativa, como se fixo ca anterior rede de centros tamén, non? Nos entendemos que o que debemos de facer é atender ao conxunto da rede de centros. Iso é o que deberemos de demandar. A Consellería, en cuestión de meses, ven de pechar un centro de infantil, ven de pechar un centro de primaria, ven de pechar un centro de secundaria e ven de pechar un centro de bacharelato.
o total de centros que se pechan é un, pero en realidade o que se está a pechar son a maior oferta educativa. Se botamos contas, estaremos falando de un pecho en total de 4 unidades, non? De 4 unidades en función dos niveis onde se oferta, non? Logo, é evidente que o que está facendo a Consellería é remodelar e implantar unha nova rede de centros de forma, como decíamos, imposta, sin máis. Nos pediríamos tamén que na reunión desta tarde se fose intransixentes, se fose firmes en canto non a pedir que isto se paralice de forma momentánea, sino que a paralización sexa definitiva. É dicir, non pode a Consellería modificar a rede de centros ao seu antollo sin ter en conta para nada a comunidade educativa das Pontes. Por lo tanto, o que pediríamos é que se lle exixe á Xunta que retire esta decisión e que, en todo caso, si quere modificar a rede de centros do Concello das Pontes, que o faiga de forma consensuada e contando tamén con toda a comunidade educativa. Pediríamos tamén que o acordo deste pleno se lle traslade aos outros concellos que están dentro da nosa zona de influencia educativa, que son a Capela e as Somozas. Por certo, na Capela tamén se están producindo peches de unidades, e que se lle traslade tamén a aqueles outros centros que non estando dentro da zona de influencia educativa oficial, si o están oficiosamente, como son o Concello de Muras e o Concello de Xermade, que tamén tradicionalmente aportan alumnado aos nosos centros. Nos pediríamos que se lle trasladara para que os plenos poidan tomar unha decisión similar tamén á nosa. E o dito, o BNG está a disposición da cidadanía das Pontes, como sempre estivo, e en este caso tamén a disposición do propio Goberno municipal para o que considere oportuno. Despois do discurso que acaba de dar o concelleiro do Partido Popular, eu creo que sobra calquera outro tipo de insinuación ou de afirmacións, non? Eu agradecer tamén públicamente a postura que toma Manolo Escourido neste pleno. Bueno, pois para finalizar, simplemente dar as gracias ao resto dos grupos que, bueno, evidentemente esperamos apoio total á sociedade pontesa e tamén ao Goberno municipal para afrontar este reto e a toda a comunidade educativa das Pontes, que saibades que estamos en contacto, lóxicamente, coa comunidade educativa, en contacto cos alcaldes dos concellos e alcaldesas dos concellos afectados polos peches tamén, para ter unha unidade de actuación que va a ser vital se non hai volta atrás clara por parte da Consellería. Estamos en contacto tamén cos servizos jurídicos da Deputación por si en calquer momento, calquer forma de resolución administrativa por algunhas das vías que ten a Consellería para publicar esta decisión, recurriríamos inmediatamente, pediríamos a suspensión cautelar da mesma ou cautelarísima da mesma. Estamos dispostos a loitalo nos tribunais e, sobre todo, facendo un chamamento á sociedade das Pontes, como ben decíades todos, porque este é un tema que trascende a un goberno coyuntural, é unha corporación coyuntural, é unha xeración incluso coyuntural. Trascende, estamos falando do futuro da nosa vila, do futuro do que máis queremos, que son os nosos rapaces, e, polo tanto, o loitaremos na rúa, o loitaremos nos tribunais, porque temos a razón. Moitas gracias e vamos a votar. Votos a favor, unanimidade. Gracias.
facer é agradecerlle a toda a xente que nos está apoiando. É impresionante non dou máis. Quero dicir que é impresionante a rapidez que se foi capaz de organizar unha movilización tan grande. Está claro que cando os problemas afectan ao que máis queremos, que son os nosos fillos, non hai mellor convocatoria que esa, non? Onte o certo é que estábamos un pouco exaltados na asamblea que fixemos no Monte Caxao. En ese momento todos somos moi valientes, moi botados pa diante. Eu dicía onte que era mellor tomar as cosas con calma. Conseguimos a reunión co conselleiro. Vamos a ver o que sale desa reunión e despois tomaremos decisións, non? En principio intentei tomar as cosas con calma. O certo é que non fun capaz. Levo toda a noite dándolle voltas ao tema. Isto non é unha decisión tomada, consensuada, con todos os implicados na educación, non? Me refiro a administracións, xunta, concello, profesorado, alumnado e nosos pais, non? As decisións deste tipo son tomadas nunha mesa por 4 persoas, é dicir, a democracia está moi demostrada. 4 persoas son capaces de acabar ca ilusión que empezou sobre o ano 83, 84, cando non meus pais, pero si meus sogros, moita xente que está aquí, se tuveron que desplazar a Santiago a facer manifestacións para conseguir facer o Monte Caxao. Antes de estarnos na AMPA pasou moita xente. Nós sempre intentamos traballar, e me tocou traballar con moita xente na AMPA, e intentamos traballar solamente por unha cousa, por mellorar día a día a educación dos nosos fillos. Eu penso que o conseguimos, e está demostrado, porque o Monte Caxado eu penso que é o colexio con máis premios otorgados por entidades privadas e pola propia xunta. Isto quero destacalo. Non máis lonxe, o luns pasado asistimos a un evento na Xunta de Galiza, na que se premiaron a 4 nenos das Pontes e casualmente 3 eran do Monte Caxado. Con isto non quero dicir que o resto de centros non traballen ben, que por suposto que o fan. Demostración, probas de selectividade deste ano. Miramos os resultados e evidentemente As Pontes é un concello no que os centros educativos traballan bastante ben. Asistimos fai un par de anos a empezar a deteriorar o tecido educativo. Empezaron co Castro, conseguiron unha parte do que se propoñía, si presionamos, si traballamos, pero non se conseguiu. E onte ás 2:30 nos lanzaron un misil á línea de flotación, vale? E nos tocaron e bastante forte. Entón vamos a facer, ahora vamos ler un comunicado escrito por xente da AMPA, Lucía e Roberto nos axudaron no tema. O baile Roberto, e pola tarde vamos a ir á reunión co conselleiro, vai a estar o centro, vamos a estar as AMPAs e vamos a estar os profesores, vale? Entón ás 8 nos vamos a ver aquí, explicaremos o que pasou aí, esperemos que teñamos a capacidade de convicción boa para que o conselleiro entre en razón, e sea capaz de cumplir as palabras que o pasado luns dixo diante miña e diante de algunha máis xente que hai aquí, que non quede como mentiroso, que realmente é o que en este momento me está demostrando que é. Entón vamos a intentar convencelo con vos argumentos, porque os temos, o noso centro ten un centro de referencia no concello, con nenos con problemas, con discapacidades, con problemas que son claramente demostrado que se está traballando ben, porque os nenos salen ben, as familias están contentas. Eso é a demostración de que as cousas se fan ben. Entón vamos a intentar convencer con argumentos, non con berros, non con... Por suposto, nunca vamos a compararnos con outros colexios nin do concello nin da contorna, pero sí con base, con números, levamos estadísticas, levamos datos que fomos recopilando durante moitos anos, e con eso pues somos capaces de conseguirlo. Entón, vos deixo con Roberto, vai ler un manifesto pequeno, vale? E logo ás 8 pues, nos volveremos a ver aquí, espero contar con todos, incluso con máis. É difícil xuntar tanta xente a 1 da tarde, está todo o mundo traballando, entón, o primeiro agradecervolo, vale? Moitas gracias.
estaba comunicando Valentín que acaban de aprobar ahora no pleno extraordinario o rexeitamento de todos os grupos políticos a esta decisión. Estas son unhas palabras colocadas aquí ca premura e ca indignación a que nos obrigan. O día 22 de xuño de 2017, perto da hora do peche da xornada escolar, a Consellería de Educación da Xunta de Galicia anunciou por sorpresa e polas costas, como os cobardes, a decisión do peche unilateral e inexplicable do Centro Educativo CPI Montecaxado de As Pontes. O Montecaxado é o único CPI que existe na vila, o centro educativo con maior matrícula, 262 alumnos e alumnas, e por riba o que maior número de pequenos con necesidades educativas especiais ten nas súas aulas. Na nota que a Xunta envía aos medios de prensa alúdense varios motivos, a cada cal máis ridículos, criterios pedagóxicos, demográficos, xeográficos, fálase de reorganización escolar, en ningún momento de peche, e, iso sí, mantendo sempre, fachendean eles, mantendo sempre a calidade do ensino. Nos sobemos detrás desta decisión un argumento tristemente repetido nos últimos tempos: recortes educativos, perda de dereitos e deterioro da educación pública. A comunidade educativa, o resto dos veciños e veciñas das Pontes, coñecemos a terrible nova polos medios de comunicación. Vese que para a Xunta non merecemos máis consideración nin atención. Este é o xeito de proceder dunha administración ruín, que organiza e decide afastada dos cidadáns, dos 262 alumnos do Montecaxado, das súas familias e do claustro enteiro de profesorado, que toma decisións de xeito unilateral e que agarda un día antes da chegada das vacacións estivais para facer público o peche e que prefire o conflicto á negociación e a busca, mediante o diálogo, de solucións que sexan favorables e pactadas entre todos e todas. Que entenden na Consellería de Educación, na Xunta, por servicio público? Gobernemos para a xente, pero sen a xente. Con esta decisión, entre outros, rachan co dereito dos pais e das nais á libre elección do centro, dereito recollido e regulado na legislación vixente e que a Administración impunemente conculca. O peche dun colexio é sempre unha mala nova. É, de certo modo, un fracaso como sociedade. A educación é un dos piares onde se sustentan as conquistas sociais de moitos séculos, o benestar que queremos como sociedade, o futuro para as vindeiras xeracións que temos a obriga de construir entre todos. O que a Xunta non sabe é que a comunidade educativa do CPI Montecaxado está unida para loitar contra esta decisión. E non estamos sós. Outros colexios, de seguro, institucións públicas e privadas e os veciños das Pontes faremos fronte común contra esta incomprensible decisión. Primeiro, foron caendo ciclos formativos. Logo pecharon a BAC do IES Castro Daúd, agora pretenden pechar Montecaxado. Que será o seguinte? Cantos dos recursos educativos da nosa vila lle sobran á Xunta de Galicia? Pois no mesmo día en que eles anuncian o peche, nos dicimos alto e claro, para que escoiten en San Caetano, non ao peche do CPI Montecaxado. Como vos dixen antes, quedamos aquí ás 8 da tarde, vale? Moitas gracias. O que pretenden non é só o pecho do Montecaxado, pretenden unha unificación, a creación dun macrocentro con máis de 350 alumnos en primaria. Non, peche! Non,
O que pretenden é unha creación dun macrocentro que lle puideron poñer o nombre do Montecasado como da Madalena, da igual. Pretenden unha unificación, a creación dun macrocentro con máis de 350 alumnos. Eso implicará masificación. De entrada, os pais que eleximos o Montecasado ou a Madalena temos horarios e servicios totalmente diferentes nun centro e noutro. Por eso, eleximos un centro a outro. Están nos quitando o dereito a elexir. O dereito a elexir horario, o dereito a elexir servicios, o dereito a elexir a educación dos nosos fillos. Bueno, yo confío en que la Xunta de Galicia, ante la reacción del pueblo, que es al final el destinatario de las políticas educativas de cualquier gobierno que se precie, reaccionará pues aplicando el sentido común y no cerrando un centro que tiene 260 alumnos, no tiene ni 4 ni 5, cuando se están conservando centros educativos en el rural con bastante menos alumnos y alumnas, lo cual me parece un acierto. Aquí hablamos de 265, hablamos de un centro educativo muy dinámico, muy vivo, que aumenta matrícula, un centro educativo que está incorporado a proyectos de modernización de la educación, como es el proyecto Avalar, un centro que acaba de recibir del propio conselleiro en mano 3 premios hace apenas unos días, un centro educativo que está muy arraigado en As Pontes y que nadie se esperaba esta decisión. Creo que es un error, confío en que tras la conversación de esta tarde se pueda dar la vuelta atrás a la decisión. Si no, lógicamente, vamos a pelear hasta el final. ¿Cómo crees que podría afectar el cierre de ese colegio, la unión de los dos a la ciudad de As Pontes? Bueno, le afecta en el sentido de que al final no es una cuestión de la ciudad, es una cuestión de que cada alumno, hay 56 alumnos y alumnas con necesidades especiales y se le va a mandar a un niño de 12 años a convivir con niños de 17, 18 años en el entorno socioeconómico en el que hoy vivimos en general, ¿no? Yo creo que los informes pedagógicos a los que alude la propia Consellería, estoy convencido que harán valer que esa situación no se dé, porque es una auténtica barbaridad. Es decir, en esa franja de edad, 6 años, es una diferencia enorme. Hoy en día, en Montecasado hay 2 pabellones, 2 centros educativos dentro de un recinto, pero son pabellones que hacen vida distinta, con reglas distintas para primaria y para infantil que para secundaria. No se mezclan ni siquiera en los recreos, porque la organización es prácticamente perfecta. Con lo cual, no se puede alegar ningún tipo de informe psicopedagógico para que avale esta decisión. Por tanto, el efecto pernicioso sería para los alumnos y alumnas, no para la ciudad como tal, sino para los alumnos y alumnas. Alcalde, falaba vostede no pleno de que se hoxe pola tarde o conselleiro non rectifica, podense incluso tomar medidas legais. Sí, bueno, lógicamente nosotros a nosa obriga é loitar contra unha decisión que consideramos totalmente injusta, pouco intelixente e incluso ilegal. E, polo tanto, vamos a loitar, primeiro, porque o sentido común impere na reunión desta tarde. Si isto se resolve esta tarde, aí acabou a cousa, non pasou nada. E segundo, se non acaba esta tarde, pois a Consellería de Educación vai a coñecer quen é As Pontes, vai a coñecer cando se loita coa razón, como somos capaces de loitar e darlle a volta a situacións que se basan na injusticia e na sinrazón.